camiño, recopilada. O primeiro paso tras o nomeamento da Xunta Directiva da Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Murosnoia foi a xuntanza mantida pola súa presidenta Teresa Villaverde co conselleiro de Cultura Román Rodríguez. Ademais de dar conta da creación da entidade e dos avances para conseguir o recoñecemento da ruta como itinerario xacobeo, a presidenta trasladou o responsable autonómico ás accións previstas ao longo de 2020. Román Rodríguez valorou moi positivamente o labor que está a desenvolver a entidade e informou á súa presidenta de que a Dirección Xeral de Patrimonio traballa xa na avaliación do informe sobre a historicidade do camiño elaborado pola asociación en colaboración con diferentes entidades da Ría da Estrela. Precisamente hai unhas semanas, Teresa Villaverde mantiña tamén unha xuntanza co Arcebispado de Santiago para dar a coñecer o estudo histórico sobre o camiño, así como as propostas para materializar un itinerario cultural que recolla as localizacións de fitos xacobeos no percorrido.